estamos aquí logo de ver a obra do Meco e queremos saber a opinión do público. Que che pareceu? A mí encantoume e creo que a todos polos aplausos, as risas, encantoume, a verdade que é fantástico. Pois moitas grazas por vir e agardamos que vos gustara. Sodes uns artistas todos. Moitas gracias. Hola, estamos aquí despois de ver a obra do Meco e queremos saber un pouco a opinión do público, así que que che pareceu? Pois a verdade é que é unha obra que todo o mundo debería ver para saber cal é a nosa historia de onde ven o noso nome, no? O Meco. A verdade é que é moi importante recordar todo isto e sobre todo o papel da muller nesta historia. Hola, acabamos de sair agora da obra do Meco e queremos coñecer un pouco a opinión do público. Que vos pareceu a obra? Ai, maravillosa. Moi ben, moi ben. Gustounos moito a combinación en vivo e en directo de música e texto. A verdade que é excelente, exquisita. Estuvo moi ben. Bueno, pois moitas grazas por vir e agardamos que vos gustare. Seguimos aquí coas entrevistas despois da obra do Meco. Que tal che pareceu a obra? Pois pareceme moi ben, moi lograda, musicalmente perfecta. Creo que temos unha banda de música con moitísimo futuro e moitísimo presente. Teatralmente, pois unha obra de teatro moi ben levada, a min gustoume. Moitas gracias. Pois seguimos aquí informándonos sobre a opinión do público. Que tal, gustouche a obra? Me encantou. A verdade é que mellorar isto vai a ser prácticamente imposible. Eu recordo cando tuve a fortuna de participar no 2015 na obra do Meco, pero nada que ver. Hoxe en día co sistema que hai, a banda de música que é impresionante, algo para soñar. A verdade que creo que se tardará anos en poder mellorar estas funcións. Pois moitas gracias. Hola, acabamos de salir agora da obra do Meco e queremos coñecer un pouco a opinión do público. Que che pareceu a obra? Encantoume, gustoume moito. Pois moitas grazas por vir e por estar aquí. Pois seguimos aquí informándonos de a obra do Meco. Que tal che gustou? Encantoume. É unha obra distinta ás que coñecía, que foi moitas veces que as vin, e a posta en escena genial, os actores maravillosos e as músicas e músicos, vamos, impresionante. Pois moitas gracias. Hola, estamos aquí despois da última función sobre a obra do Meco e queremos saber un pouco a opinión do público. Que che pareceu a obra? Pues bueno, yo la verdad que no conocía la historia, que yo llevo poquito tiempo aquí en Ogrove y me ha parecido increíble, tanto el trabajo de ellos como la música, la banda ha sido espectacular y la verdad que ha sido increíble. Vale, pues moitas grazas por vir. Hola, estamos aquí despois da última función da obra do Meco e queremos saber que che pareceu un pouco todo o resultado deste gran proxecto. Pois é un resultado, o resultado é o traballo que levamos facendo desde fai moitos meses. Creo que foi un resultado positivo, a xente gustoulle, non solamente a xente, sino o equipo tanto da banda como o equipo de Xebre salimos moi contentos, que iso é o principal. E depois, se sumamos de que a xente do pobo, a xente que se acercou, esas 1500 personas que viñeron, saliron contentas, bueno, pois é la guinda. Pois moitas grazas, a verdade, por poder colaborar con vos, a banda de música, co grupo de Xebre, e oxalá se poidan facer máis proxectos deste tipo. Hola, estamos aquí despois da última función da obra do Meco e queríamos saber que che pareceu un pouco todo o resultado deste proxecto. Bueno, a verdade é que eu marcho impresionado, porque dá unha sensación de profesionalidade increíble, porque eu sei como se desenvolveu todo isto, as dificultades que houve, pero a verdade é que o resultado final é increíble. Parabéns a todos polo esforzo e polo éxito, sobre todo. Pois moitas grazas por vir e agradecemosche todo o traballo que fixestes e eres un maestro. Para mí foi un placer, esas veces onde estou e estuve encantadísimo de colaborar con vos, as veces que faga falta. Moitas grazas. Hola, estamos aquí despois da última función da obra do Meco e queremos saber un pouco que che parece o resultado de todo este proxecto. O resultado fantástico, posiblemente por riba do que esperaba,
porque é un proxecto moi completo, con moitas cousas a traballar de distintos ámbitos, e o resultado foi espectacular, nada que decir, o sea, por riba do seguramente o que me esperaba. Bueno, pois tamén desde a banda de música queremos agradecer todo o traballo que faz como director para nós, porque a verdade é que é moitísimo e eso, estamos moi agradecidos. O traballo eu vou saturarme. No. No, aí non estou de acordo, o traballo eu vou saturarme. Evidentemente, isto sin todo o que hai detrás non funciona. O sea, da igual o que faga o director de teatro, da igual o que faga o director da banda de música, da igual o que faga a xente que axudou os cantantes, da igual, o sea, si todos os demais non poñen o que puxéchedes todos, é imposible que salga un proxecto así adiante. Por eso, vendo como está todo o mundo, evidentemente o resultado foi fantástico, seguro. Bueno, pois oxalá poder continuar facendo este tipo de proxectos tan interesantes. Nunca se sabe, incluso mellores. Sí. Bueno, moitas grazas. A vos. Hola, estamos aquí despois da última función da obra do Meco e queríamos saber un pouco cal é a túa opinión sobre o resultado. Pois o resultado, a verdade que non podemos estar máis contentos e, sobre todo, máis orgullosos de todo como saleu, non? Fixo que fixemos unha fusión perfecta, a banda de música en Xebre, teatro, música, e, bueno, o resultado foi espectacular, que non fai falta dicilo, encher 3 veces o auditorio do Grove 3 días seguidos con 495 butacas, eso non ten outra palabra que o éxito. E como ves a perspectiva desta obra futuro? Ves a posibilidade de repetila? Por suposto, o comentario generalizado do pueblo de xente, sobre todo a xente que veu, moita xente que se quedou fora por problema de aforo, porque se acordou tarde, porque o xoves xa colgamos vas ben o venres, non? As 3 funcións completas, e iso nos dá ese empuxón para decir, pois temos que volver a facela, máis que nada tamén por nós, porque o resultado, penso que todos disfrutamos moitísimo con isto, pero sí volveremos a representalo. Pois oxalá poder continuar facendo proxectos interesantes como este. Ojalá. Grazas.